pasa, rapaces? Colládesme aquí collendo un pouco de leite. Un leite que vamos utilizar ou empregar hoxe para as nosas crepes. Crepes. Filloas, dame igual, crees máis ou menos o mesmo, unha masiña ben, ben rica e que pega con case todo. E hoxe, ademais dos ingredientes típicos desas crepes, unhas espinaquiñas, un pouco de salmón, aguacate e cebola. Pero tamén fariña, en este caso, unha fariña sen gluten. Hai que estar modernos tamén, non está chevo. Unha fariña sen gluten porque é unha fariña de trigo sarraceno. E de onde virá esta fariña de trigo sarraceno? Que está ben de moda, Pero xa che digo eu que há de vir donde moi lonxe. A ver que nos di Rafa. Rafiña, de onde ven esta fariña logo? Sí, do está chevo, de luns a venres na Televisión de Galicia, con Iván Mariñas. Vai, tá logo. Hola, Iván, compañeiro. Oído no Concello do Páramo, na provincia de Lugo. Estaba falando cunha seguidora que non se perde o programa. É moi fan, ademais. Vouche levar fariña de trigo sarraceno e pan de trigo sarraceno para que te luzas na cociña. Ollo, porque non é trigo. Seguro que vai quedar claro na reportaxe. Para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. Por certo, sabes que lle di unha barra de pan a outra? Preséntoche a unha amiga. Estou con Pedro, de Panadería O Agro, aquí no Páramo. Graciñas por atendernos, Pedro. Sin problema. Pan de trigo sarraceno. Correcto. Cando digo trigo sarraceno, digo ben ou non? Non é exactamente un trigo. Uh-huh. É unha leguminosa, non é un grau propiamente como o trigo. É un cereal. É un cereal. Entón é apto para celíacos. Sí. Sí, no noso caso, pode conter trazas o noso, xa que necesitaríamos pois, forno totalmente independente e outro obrador totalmente independente. É non acto para xente que sexa... Que sea celíaca. Claro, que teña non intolerancia, senón alerxia, alerxias, non me equivoco. Sí. Vale, trigo sarraceno ou cereal sarraceno, que é este pan que temos aquí, uh-huh. E o que ten tamén Iván xa na cociña. Como se fai este pan? Pois este comenzamos... pesando a fariña que necesitamos, botando a amasadora. A continuación, pois botamos sal, os ingredientes, sal, levadura nai e auga. Despois, se deixaría fermentar sobre 3-4 horas, dependendo un pouco do ambiente, se fai máis calor ou menos calor. Uh-huh. E despois, pois nada, se pesaría e se lle daría forna e xa iría po forno. Moita diferencia na elaboración con outros tipos de pans? Sí, a verdade é que a masa é moi pegajosa e se rompe con facilidade. Mm. É moi complicada de facer empanadas, pero bueno, é un pan que vale a pena, porque a pesar de ser un pouco amargo, pues ten moi boas propiedades. Entendo. E se te pregunto, unha receita con este pan? Pois a min personalmente me encanta o facer rodajas, tostalas un pouco, botarles un pouquiño de aceite, un pouco de tomate untado, un pouquiño de xamón da casa e desayunas como un campeón. En sabor, este pan, que podrías decir del? É un pouco máis amargo. Máis amargo. Pero, bueno, a medida que o vas consumindo, pois a verdade é que te acabas acostumbrando e é un pan bastante, moi rico. A que hora te levantaches hoxe? Que me gusta preguntar iso aos panadeiros. Hoxe me levantei ás 11 para entrar ás 12, máis ou menos, da noite. Da noite? Sí. Vale, e xa é de día, eu non digo máis. Pois veremos que fai Iván con esta maravilla, con este pan que facedes aquí de sarraceno. Gracias por atendernos. Nada, gracias, vale. A vos por vir. Panadería O Agro. Hasta luego. Deica logo, home, deica logo. Pero, mira, escoitade, onde está o pan? Onde está o pan? O pan debía estar bo de carallo, porque non chegou o pan. Xa me enterei que Rafa colleu medio bolo polo camiño, que o equipo tamén quixo probar, e, de final, non chegou o pan. Menos mal que tiñamos a fariña. Está ben o equipo desta chevo, é lambón, Xa, é normal que se dedico a un programa de cociña ou a estar aquí comigo, porque senón non entende ninguén. Eso sí, as nosas crepes van sair increíbles. Vamos, bueno, digo xo eu. Ademais, está ben, ben de moda esta fariña,
por temas, como dicían, ven aí, do gluten. Non é un cereal, vale, chámase pseudo-cereal ou algo así. É unha familia da herbácea, unha planta que ao final parece, ten propiedades parecidas e ademais aumenta, polo tanto, fai pan. Pero o que ten bo é que un pan sen gluten. Pan sen gluten, hai intolerantes, hai alérgicos, hai de todo. Pero o importante é que todos cheguemos a comer pois esa crepe. E neste caso, pódese facer. Mira de que vamos facernos. Leite, fariña, de acordo? Manteiga, ben fluidiña, xa derretida, e un ovo. Con isto imos facer as nosas filloas. Filloas ou crepes, eh? E mira, vades me escoitar todo o rato dicindo filloas, crepes. Que diferencia habrá entre as filloas e as crepes? As filloas fijo que foron primeiro. Digo cho eu, porque os galegos chegamos á luna, chegamos aló, chegamos a caló, e seguro que os franceses despois dixeron crepes, puxeron un nome un pouco máis enfatizado, máis glamuroso, eh? Eso fano ben. E dixeron que eran deles. Mirade, leite. 200 de leite, así de fácil. Metémolo por aquí. E pa aquí. Vale? A manteiga fluidiña, isto é importante tamén. Aí, metidiña, aí. Pode ser aceite de oliva? Claro, é unha graxa, pero neste caso vamos a meterlle esa manteiga, porque despois caes con esa espinaca e con ese salmón, vai maridar e conxugar moi ben, pero facede como que irades. Por suposto, un ovo, vamos a coller aquí para o lixo, eh? Así estamos sempre ben metidiños, un oviño. De acordo? Eso, eh? Perfecto. Aquí. E botamos a fariña. De acordo? Fariña así, dun triquití. Espera, vou coller unha culler. Será moito mellor facelo ben e non facer cousas raras. Mirade. E a fariña pa aquí. 75 de fariña. Inca despois repasemos, eu estou facendo unha cantidad casi irrisoria pa uns cantos crepes, eh? Pa unhas cantas filloas. Pero é importante que sepades que despois o tens que doblar. Se quero facer máis, outro ovo, outra pouca fariña, e así sucesivamente, de acordo? Como son salgadas, meus nenos, como son salgadas, vamos ya botar un pouquiño de sal. Non é unha receita, pero podería levar azucre. Claro que podría levar azucre. Como sempre o facemos. E un pouco de pementa, porque lle vai quedar pistonudo. Mirade que facilidad imos ter nos para facer estas crepes. Mirade, ora vamos coller o vaso batedor, e vamos darlle a manivela, que hai que darlle un pouco a esa cinturiña, que hai que moverse, meus nenos, e máis enchémolo papo, eh? Home, non, hai que darlle ben. Escoitade, a min crepes, filloas, dame igual, moito me gustan, eh? Pero a mi, na miña familia, moito gustaban tamén, eh? Madre mía. As filloas saben ben con calquer cousa. Que estou empezando a pensar en filloas e póñenseme así os peliños de punta. Unha filloa podela poñer cuns chicharrós, cun pouco de queixo, cun espinacas e salmón, con as sobras dun arroz, co que queiras comes unha filloa. Bueno. E xa está. Cousa importante que vos quero dicir destas cousas. Mirade, a fariña, neste caso esta fariña de trigo sarraceno, é unha fariña pois que hidrata bastante ben e que funciona ben. Pero é que é importante tamén darlle o seu tempo, de acordo? E cando digo o seu tempo, ten que seguir rehidratando. Este líquido vai pa a neveira, de acordo? Eu xa teño unha mezcliña feita co mesmo para que podamos xa seguir ca receita. De acordo? Así que collo-a por aquí, xa teño preparado. Pero pensas, o pan comérono, claro. Pero a fariña non, porque había que facela. Son ben lambós e ben preguiceiros estes rapaces do Estachebo. Pero témola aquí. E vamos poñer tamén unha tixola, a quencer, a quencer co seu aceitiño. Esperade un segundinho. A ver, collo por aquí. Mirade, esta vai vir para aquí. Poñolle xa ese tema, Poñémoslle lume. Non moi alto, vale? Vamos a rustrir unha cebola e vamos a botarlle aquí unhas espinaca. Mira, espinaca, cebola, atún, aguacate. Estamos moi healthy, moi healthy que é? Ben saudables. Como estamos cunha receita na que xa estamos meténdolle unha boa manllonada, que é a nosa fariña
de alforfón, tamén chamado, por se algún non lle soa isto de trigo sarraceno. Alforfón tamén lle val, porque chamas así tamén. E mirade, así, a grosso, porque vamos a reducila un pouco antes das espinacas. Sabedes que as espinacas son ben fáciles de facer. A ver, un pouquiño máis, ainda lle boto, Esperad un segundiño. As espinacas, ademais, ainda cabultan moito, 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 despois poñense en nada de nada. Así que isto vai ser coser e cantar. Vamos a meter a cebola aí para que rustra perfectamente. Aí a temos. A ver que a temos por aí. Con esa ceboliña, primeiro rustrida, un poquichiño de sal, estas cousas, vale, xa vai quencendo. Ben, perfecto. Mirade, cando lle quede un tallo así destas a cebola, que tal? Quitade, yo, como fago eu por aquí. Estes temas un pouco máis así durochos, non lle os botedes, porque ao final tampouco lle vamos a dar moita cocción a esta cebola. É importante, vale, que se faga uniformemente. E para dentro, mirade, aí. Isto ahora vaise reducindo pouco a pouco cun lume forte, medio alto, controlando. Se é pouquichiño, máis tempo, e carameliza un pouco máis. Pero neste caso, o sabor vai dar ese alforfón que vos decía, ese trigo sarraceno. A ver, o trigo sarraceno decía que era un pouco máis amargo. Vale, perfecto. Pero ten sabor, máis que a fariña normal, A min gustame bastante, e por riba é bastante digestivo, polo tanto é unha boa cea. Pero o tema do crepe, ou o tema da filloa que vos comentaba, na miña aldea pápanse a todas horas. Miña nai fai ben as filloas, moito mellor que a min, porque coge, pero collese caldo. Hoxe botámoslle leite, pero podría levar caldo perfectamente. Na casa ti como as faz? Con caldo, ou con auga, ou con leite, non? O caldo dálle sabor. E se un caldo xa con esa cacheiriña de porco, con ese fuciño, ten un pouco de graxa, e o mellor a manteiga xa non sobra. Pensade, cociñar, rapaces, é como as matemáticas. Ten que estar todo aí, pero depende. Aceite, vale. Manteiga, tamén vale. A graxa do porco, tamén vale. De acordo. Mirade, rustrimos un pouco. Vamos ir meténdolle a cebola, un pouco de cañita, e despois tamén, que lle facemos a cebola? Un pouquinchiño de sal. Que fai o sal? Acordadevos que estes trucos, digo-vos sempre, vai deshidratando. Polo tanto, esa auguinha vai lle facer ben a esa cebolinha. Vale, mentras temos a cebola aí, vou coller as espinacas. Veña. Facemos coas espinacas un par de corteciños tamén. E así. Non queremos, vale, que sexa moi grande. E ademais vai reducir. Polo tanto, vamos dar eses toqueciños. E inda que ahora vexades moita espinaca, vai ser moi fácil metela aí e empezar a reducir con toda esa cebola. Pero hai que darlle ahora un toqueciño. Un par de minutos e metémola, Mirade que vou facer. Vou coller pa un punto toda esta espinaca, porque vai necesitar aínda, ben, para aquí, vai necesitar aínda un pouquiño esa cebola. E esta espinaca vaise facer en moi pouco tempo, de acordo? Vamos botarle tamén, que estou agora a pensar, un pouco de pementa a esa ceboliña, para que despois, cando colla a espinaca, xa este todo máis ou menos no seu sabor. Así que vamos a salpimentar, o sal xa estaba, e botámoslle unhas rodiñas. A pementa gústame, bueno, xoi de sabendo. Casi non levo. Eu, salpimentar vai todo xunto, é como un matrimonio perfecto, non? Vai a sal, vai a pementa e vou eu. Bueno, é xa un trío, non? Matrimonio, cala a boca, veña, ven pa aquí. Esto pra aquí. Perfecto. Mirade, eso é. Mirade, mirade como fai. O sonido da cebola, a min, ponme tontorronciño, Con esa ceboliña, vale, vamos a darlle un minutinho máis, aí tranquilitamente, e collémolo salmón. Vamos a ver, señorito, salmón, unha peza, a ver, salmón, Iván, salmón, que tal, como vas? Bueno, este non fala moito. Pero vamos quitarlle, de acordo, esa pel que ten aí, é ben fácil. Mirade o que facemos. Collemos o coitiliño e metémoslle así unha triscadiña. E metémoslle o coitelo, ben así o carón, eso é. E debería quedar toda a peleciña ben así, para aí. Mira, perfecto. Vamos limpar esto tamén. E vamos coller ben esta chismiña que nos deixa. Pois se ten algunha escamiña ou algo, sede limpos nestas cousas. Porque xa que non ten espiñas, que tampouco teña escamas ou que. Sí, encontrar unha na boca non mola nada de nada, Mirad, temos por aquí e aquí.
Esto poñémolo. Esto, que estaba a subiar. Cebolas, vide pa aquí, oh. Vide pa aquí. Eso é. Mirade, eso que está a subiar, que lle vamos facer? Meterlle xa esta espinaca. Vale, oh, vale, xa temos medio feito. Un pouquichiño máis de aceite agora, para que vaya aí, flouxeando. Esto metémolo por aquí e xa o metemos tamén o noso fregadeiro. E temos todo ben colocadiño, Perfecto. Un chisquiño de aceitiño, vale, e un pouquichiño tamén de sal outra vez. Perfecto. Vale, un pouquichiño máis e aí o temos. Ben, que vamos facer agora? Remexer, remexer. Vale, ides ver que isto, en cuestión de 2-3 segundos, xa vai, non ten nada que facer. Vai empezar a darlle, darlle, darlle ben, e deixámolo por aí. Que facemos co salmón? Mirade, vide conmigo. Vamos facer cortes ben bonitos. Aí, cortes ben bonitos, porque vamos facer taquiños. Así como vos coitades, taquiños. E tampouco vamos a precisar todo, Se temos, se o noso peixeiro nos di, vale, vamos deixar este por aquí. Se o noso peixeiro non nos colle ben, témolo feito perfectamente. Isto casi, diría vos eu, que é como un tartar. Mirade, algunha espiña inda vai, non pasa nada. Quitámola e puñémola no seu sitio. Que por aí, se non vai para a gorxa, Eso non o queremos. Vamos controlando perfectamente as espinacas e vamos facendo os cortes dese salmonciño, Ben, así. Vai ser un visto e non visto. Por que que vos decía antes do peixe? Que nunca me gustou ben moi cocido. Queda como unha papexa, Meteu na boca e non mola nada. En este caso, así cortadiño, poderíase marinar e comer cru. Pois máis ou menos, sí. Nos o que vamos facer é agora metelo nun bol cun pouquichiño de aceite, sal e pementa, vale, para non botar máis sabores a estas cousas. E despois xa vai para ir a sartén. Mirade, collemos así e aí. E que lle facemos a isto? Vale, miramos, así. É unha marinada rapidísima. Un pouco de aceite, nada máis. Un pouco de pementa. Vale, vale, eso está perfecto. Mirad, esa cebola xa vai collendo esa cor. Agora sí, agora sí. Inda vai soar un pouco máis esa espinaca que se vai collendo, esa caramelización da cebola. Eso xa ten sabor. Escoitade, se a crepe lle poñedes solo isto xa valdría. Cun pouco de queixo de tetilla, tamén íbamos que chutábamos, Veña, pementa para aquí tamén. Perfecto. Moi ben. É un poquichiño de sal. Sal, que non falte. E se non, xa vos lo dixen, o que non poda tomar sal, hai outras cousas. Se lle poñedes isto unha cullerida de mostaza, xa está, un pouco de mostaza, xa vai coller sabor. E para esas persoas que teñen pois, as dietas hiposódicas, que son hipertensos, que teñen problemas dunha cousa, e que non poden tomar sal, eses tamén disfrutan. Tamén son dos nosos. Na miña mesa caben todos. E no Estachevo tamén. Todos, Que non me entere eu que digan un... É que non fai recetas para min. Fago, hoxe pa celíacos. Temos trigo sarraceno que non ten gluten. Vale, isto está a piques de acabar. Así que agora vai estar aí o mínimo e vámoslo deixar así como trequele, trequele. Poñemos isto por aquí, collemos unha culler e damos unha voltiña para que xa teña toda a miscelánea. Mirad, este todo sabor, todo para facer. Última toqueteada e apagamos. Por qué? Porque, como me gusta, e vos sabédelo, que trisco un pouco as verduras, non necesito que coza moitísimo. E se vedes a pintiña, que xa está desvendo na casa, se vedes esa pintiña, quen quere máis para aquí? Ese verde. Cando o verde torna a un color moi, moi oscuro, é que estamos facendo demais a nosa espinaca. Por eso eu vos digo que hai que saber, pois, un pouco darlle a súa perfecta cocción a cada cousa. Esto, fora dai. Que vamos facer nós? Collemos un po salmón, eso, E imos coller outra para isto. E o que vamos facer logo é coller un bolciño, unha lingua, e poñer isto para aquí para facer no sitio na cociña. Orden é importante, e sobre todo se estamos facendo na cociña receitas. Chega calquera, ve todo así despoenxolado, e dalle, mira, será ben cocho que está para por aquí. Que estaría por aquí. Ben, estamos máis ou menos dominando o tema, Eso vai para aí. Porque imos prendelo xa o lume, d'acordo? E que lle facemos? Aguantad un momento que vou á neveira, Vou á neveira que vou coller un taquiño que teño aquí de manteiga, ben, ben frío.
E que vamos facer? Pois así, casmaos, como traballo eu, eh? Vamos facerlle así unha tixoalidada. Tracatrá. Máis nada, eh? Como se fuera o touciño de toda a vida. Vale, deixo por aquí. Ben, é que non se pase, de quente tampouco. Vamos a telo aí, mentras vai quencendo, eu vou coller tamén unha tábua, porque, vou unha poñer aquí en riba mismamente. Valme ben, porque quero cortar un aguacate. E tábua está do pescado, e non debemos utilizar sempre a tábua do pescado con outras cousas, cousas importantiñas, porque o pescado ten as súas bacterias, as frutas ten as súas, estas cousas. Vale, collemos así, e se está no seu momento, é perfecto, porque ora collemos unha culler e hai de ter por aquí. Vamos a ver. E imos intentar sacalo perfectamente. Escoitade, este empeza a chirriar. Pois mira, facemos todo a beso. Vamos a ver, como irá esta crepe? Aí vai, aí vai. Remexemos un pouco, así como na casa, que isto se estaba remexendo. E veña, mirade, aí, unha lorchiña, aí. Ben, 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 perfecto. Collemos así. Por que me gustan así a mí semi... ¡Ay! ¡Boas! ¡Cociñeiro! ¡Ay, Dios mío! ¡Como ven sempre! Que me chivou un paxariño que xa había crepes. ¡Oh! É como que chocho. E dixen eu... ¡Ay, porque aquí fala todo mundo! ¡Ay, os veciños! Moito, moito lles gusta falar, moito falamos. Moito lles gusta falar. E dixen eu vou porque eu son máis de filloa. E daquela quero ver como é a crepe. Home, sabes que pouco. Claro. Crepe filloa... Xa dixemos que no está chevo é máis ou menos o mesmo. O mesmo, non? Claro. Máis ou menos, sí, bueno, máis ou menos. Sí, aí xa tens un aquí o lume, a ver. Mira, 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 mira. E como fará? Vamos coller unha lingua. Atreveste pero... con ela? Ai, non. Non? Eu veño mirar. A ver, escoita. Eu veño mirar, vale, a ver esta vai. Fago eu, pero se unha fago ti faz unha. Xa verás que fácil é. É que eu son moito de filló. Mira, Non. Ver, eu non... son máis de tortitas, que é máis jordiña. E non lle gustan... Esas hai, non, non lle gustan na casa as filloas a xente? Home, moito. Mira esta. Pero xa lle as fai. Esta. A ver. A ver, que Mira, Irene é moito de filloas. A verdad que lle gustan moito. Pero teño sorte que lles pida a boa. Su aboa, mira, ademais, su aboa Lola anduveron por Francia, falle aí unha crepe, filló, sí. Non sei. Sí, sí, e dije, mira que ben, que sorte teño, que me quita deste chollo. Escoita, mira, aquí esta frase, pero escoita, vou por un platiño por aquí. Quero que teño un platiño pois por si aquí. Pois si, eu sou máis experta en tortitas, como é máis gorda, esa non me sae mal, non sabes, non hai que dar a volta así, cus didiños. Xa lle dou máis doada. Sí, Isa, mira. Home. Mira, oh, mira, mira, eu poño a por aquí porque... Mira, nunca me deron medo as crepes, digo xo en serio. É máis gordinha nelas... que unha filloa, non? Sí, filloa, sí, crepe. Gorda. Sabes de que? Sí. De trigo sarraceno. Ah, moi ben. De trigo sarraceno. Que é trigo sarraceno? Sí, oh, sí, como non o vou saber? Oh, o trigo sarraceno é o do gluten, o que está sin gluten. Peches? Isa é imposible de pillala, macho. Digo xo, eu. Non, o que pasa é que eu xa sabes que co cuento este de lácteos, gluten, a todo eso sí que miro, Mira. Moito. Mira, bueno, genial, nada, genial. Nada, non... Que... Pero non vou facer, que vou Como? Aquí veño ver e aprender na máis. Pero escoita, vamos a ver, collemos un pouquiño de manteiga, vale? Porque ahora xa está derretida, mira, así, fácil, Mira, eu teño unha amiga que unha vez agora acordoume, porque as crepes, claro, penso que isto leva máis leite, non? É de esta, base de leite. Esta leva unha base de leite, claro, pero podría ser caldo, Tamén, en crepe? Sí, home, sí, é logo, pero vale. Non, é logo porque non. Quen inventou porque... as crepes, máis que un galego? Non sei. Escoita, o salmón afumado xa é máis industrial, Bueno, xa, entendes o que che digo? Xa, como a esta, así fresquiño. Home, non ten nada que ver. Escoita, máis cousas, porque non teñe nada que ver. O salmón afumado tamén ten azucre, por exemplo. Ah, bichos, hai que ler todo sempre, Ai, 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 ten. Hai que ler a parte de atrás sempre. Por suposto. E eu, o que fago co peixe, que lles dicía, ao que están na casa, que moito lle gusta tamén o peixe como a nós, isto fago un tristrás. Vai entrar aquí e vai seguir perfectamente. A ver, basta atrever con esta. No, marcho, que teño que marchar. Marcho, que teño que marchar. Unha Isa. Marcho, que eu teño que ir a comprar. Quero que veñas, pois, quero cabrón, que veña, non, a túa rapaza. Bueno, máis xa cativa. Veña. Claro, que veña a probar, xa verás. Perfecto. Veña, chao. Veña, miña rula. Oye, volve, Ca nena, polo menos que veña a nena. Vale. Ai, Isa atrévese con todo e con nada. Oxe, medio se rilou, Tiña medo, Pois mirade, non tedes que ter medo. O que tedes que ter tino de non que mimarvos. Pero despois, como fan, ali, así. E agora, isto que está quente, mirade, pa dentro. Eso é. Vamos darlle unha lumeada rapidiño, Ai, ai, ai. Mirade. Collemos unha lingua que teño por aquí.
tamén. E dámoslle unha rustrida. Cando cambie máis ou menos de cor, quitámolo. Queremos que teña mordida, eh? Vale, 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 rustre. Esto hule de maravilla. Sabes o que lle queda ben tamén a isto? Está hulindo? A menta, que dixen antes a lima, pero a receita non. E aquí xa acabamos, noso. Para ver como é a prova, témolo perfectamente. A ver como está. Siga aí un pouco quentinha. Esto témolo aquí. Estamos a priques de acabar. Mantamos un pouquiño máis esto, 30 segundiños, mirade, o cambio de cor que vos dixen. Ese rosiña que quero que siga por dentro. Bueno, rosiño color salmón, eu cos cores. Azul celestial, non sei cael, non sei. Verde, botella, tampouco sei cael. Verde, verde, azul é azul, pero isto de celestial, male. Non quero que botar, inda que pensedes que está crudo, non o está, vale. Así que afastamos esto do lume e agora esperamos porque vou emplatar para que vexades o resultado final. Vémonos. Para facer esta receita, comezamos facendo o amoado dos crepes mesturando todos os ingredientes e reservámola 15 minutos. Posteriormente, engraxamos unha tixola ben quente e botamos un chorro do amoado. Volteamos coa axuda dunha lingua e repetimos ata acabalas todas. Para facer o recheo, rustrimos unha cebola e engadimos a espinaca picada. Limpamos o salmón, cortámolo en dados, adobámolo e salteámolo durante un minuto ata que mude a cor. Empratamos co aguacate cortado en lascas e que comeza a papatoria. Non soa, pero como si soase, é o meu sonaxeiro. Este aguacate que acabou de facer esa crepe, esa filloa de trigo sarraceno. Escoitade, espinaca, cebola, salmón, aguacate e moita, moita fantasía. Para que disfrutedes e comades como nunca, como sempre, no Estache Bo. ¡Aburillo! ¡Aburillo!